O mércores día 9 dará comezo a programación de Mulleres e Saúde cun faladoiro sobre a saúde na menopausa a cargo da matrona Iria Cierto. Tomará o relevo o mércores 23 de novembro outra profesional, a sexóloga Verónica Ramilo, quen abordará as causas e consecuencias da endometriose. As protagonistas son as mulleres e as problemáticas relacionadas coa súa saúde, en temáticas moi de actualidade, e ademais que non é fácil acceder a unha formación de calidade a través de outro tipo de foros, porque moitas veces se recurre a internet ou a formarte desde outros aspectos e non con personal especializado, como é o caso das distintas profesionais que temos nestas formacións. O programa inclúe tamén un obradoiro sobre saúde sexual titulados Encantada de coñecerme, que se desenvolverán os sábados 12 e 19 de novembro en horario de mañá. Forma parte dunha colaboración que temos entre o Concello e a Federación de Planificación Familiar. Llencosta, ademais destes obradoiros de saúde sexual para mulleres adultas, está ofrecendo a todas as persoas que o precisen un asesoramento sexolóxico gratuito, anónimo, confidencial, que se pode acceder por teléfono, por correo ou, hai distintas canles de comunicación. O sábado 26 finalizan as actividades cunha xornada sobre menstruación sostible, organizada polo Foro Ecolóxico de Boiro. Todas estas accións terán lugar no Centro Social de Boiro e serán gratuitas. Contan, ademais, con servizo de ludoteca.